Marías nunca poden faltar nos nosos vídeos, nos nosos programas, a literatura infantil. Os contos que sempre decimos que son infantís, pero resulta que ao final é para todo o mundo. E máis este, o de pues mira, Fina Pirata, contame. Nunca poden faltar porque temos que cuidar as xeracións que veñen detrás. Que son as que teñen que ler moito tamén. E mira, o que traemos hoxe titúlase Fina a Pirata, de Elena Villar, con ilustracións de Avi Castillo. O primeiro día que veo este libro chamou moita atención, porque ese mesmo día veo por aquí unha muller de fora, polo acento non o podo asegurar, me pareceu-me que era argentina, e díxome, mira, vin nun escaparate, pero non me acordo en onde, un libro en galego que era unha nena pirata, e como teño unha neta, e non coñezo ningún outro libro, que a pirata sexa unha nena, e non un neno, quero ese libro. E é verdade. Pois mira, teño que facer un repaso por aí, pero en galego non me dou conta de que haxa moitas piratas, mulleres, non? Pero grazas a Elena Villar, xa temos unha pirata. Ademais, esta é unha pirata moi singular, porque Fina é unha nena que ten aí un pequeno accidente na súa casa e perde parte dunha perna. Entón, o seu pai, que aparte de outras cousas, aparte de ter outras ocupacións, que é labrego, pois, a parte de carpinteiro, falle unha pata de pau. E a partir dai, iso sirvelle tanto a Fina como os seus compañeiros de colexo para xogar aos piratas. Para xogar, pero non para xogar en sí, sino para, bueno, para darlle unha volta a iso da amistade, da cooperación, de axudarnos uns aos outros e todas. Esas mensaxes que sempre están nos contos, que sempre ao final sorpréndete e ademais enseñan moitas cousas ás xeneracións, bueno, as xeneracións novas, pero a nos recordarnos como temos que ser e como deberemos ser. Pois, gracias a Elena Villar Janeiro, que seguro que xa lle contou este conto, valga a redundancia de contar a súa neta, porque Elena Villar ten unha neta da que está moi orgullosa, e decimos que se chama Elena, e seguro que ten moita sorte de ter unha boa con esa imaginación encima que escribe contos. Porque, pois xa saben, unha pirata, neste caso, que é feminina. Vamos a decir, porque se aquela señora argentina chamoulle atención, podo decir que eu tampouco coñezo ninguna pirata. Ti coñeces alguna? Home, pirata... Que sea protagonista... De libros. Así, que sea protagonista. Que me dea conta en galego, pois non. Pois xa temos un, xa temos. Seguramente a Fina, hai algún, non podo asegurar que non. Pois xa temos a Fina ca súa pata de pau, facendo as súas, recorrendo as súas aventuras de un pirata. Pois xa sabe, non o perdan, porque ademais tamén as ilustracións son moi fermosas.